Galicia. Votamos en ano 2003 o registro oficial. Fixo un exhaustivo traballo para revisalo, para actualizalo. Cambio de asunto, de consellería, un bloque de medio ambiente que ten que ver coas pasos que seguimos dando en desenvolvemento da Lei de Ordenación do Litoral. O primeiro refírese ao chamado catálogo de bens do litoral, que era unha das disposicións, unha das obrigas que establecía como de necesaria elaboración a Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral. Esta lei decía que había que elaborar un catálogo dos bens de valor cultural que había no noso litoral e, polo tanto, isto foi o que fixemos logo dun traballo tamén de campo exhaustivo polos 86 concellos costeiros de Galicia e de ter lugar as casi 150, de ter en conta as casi 150 achegas que recibimos na fase de consulta pública. Hoxe o Consello aprobou o catálogo de bens de valor cultural do litoral, que identifica máis de 2.000 construcións que será necesaria a partir de agora, despois desta catalogación, protexer e conservar. Estamos falando de faros, antiguas fábricas relacionadas coa actividade marítima, salgadura, tratamento e elaboración de peixes, de conservas de peixe, conserveiras, muiños, ata máis de 2.000. 988 están na provincia da Coruña, 835 na de Pontevedra e 180 na provincia de Lugo. E a razón da inclusión deste catálogo, os valores a preservar, teñen que ver a maioría co seu valor arquitectónico, despois tamén varias polo seu valor arqueolóxico, sigue valor etnográfico, valor industrial ou valor artístico. E máis da metade dos bens inventariados, concretamente 1041, vai ser posible solicitar un cambio de uso para darlle unha segunda vida sempre que se garantan as parámetros de protección que se establecen no catálogo, é dicir, poderán ter unha segunda vida pois algo máis da metade, 1041. O resto, por diversas razóns, terán que ser conservados, pero sin poder darlles outro uso. O catálogo é unha ferramenta viva na que poderán incluírse periódicamente novos bens, é dicir, será obxecto de actualización e revisión. En todo caso, esta inclusión supón un reforzamento da protección destas edificacións. Hai varias circunstancias que se acreditan, por destacarlle dúas. O primeira é que, se se fan ali obras de reforma, terán que seguir estrictamente todas as instruccións e a normativa de patrimonio cultural, se que se poden facer obras para darlles outro uso, e, a partir dos concellos, deberá incluir no seu planeamento urbanístico, ata agora non é obrigatorio, e, polo tanto, todas as edificacións que se fan ao redor terán que ter en conta a inclusión destes bens no novo catálogo de bens culturais situados no litoral.